Bailadora, que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé, esa bailadora que bonita é. E agora vén o aturuxo, Lauriña. Ha de vir o aturuxo, xa verás. Víchelo? Viches como a túa avoa asaba mantiña? Mira, e nós viñamos fartas de dar voltas nos eidos, nas leiras, levando o gando, atendendo aos pequerrechiños, ás crianzas, e atendendo aos vellos a mantiña. E logo ti que pensabas? Esta era a nosa cultura, o noso empoderamento. Nosa, Lauriña, mira, Lauriña, eso é o empoderamento, porque estas cousiñas hai que facer respirando ben, movendo ben o corpo, cabeza, corpo, alma e espírito, ese non nos sai, ese non vos sai, porque este é a vida a mantiños todo tan necesario. E claro, estábamos falando Lauriña e eu vou contar a xente. Estábamos falando Lauriña e eu que sei que hai un programa que se chama dunha Marta Fris, que sei que é feminista. Sei que é feminista, pero trata as mulleres como floreros, como se foran obxectos. Ai, Dios mío, que veña pronto Irene Montero a mantiña liberalas, que elas están aí, están na charocracia. Ahora non lle chaman marujas, ahora chaman charos. Ben, as cousas van cambiando e os nomes toma José María. Sei que poñen a unhas mulleres pa que seduzan a un home. Varias como se foran, ai, Dios mío, pedazos anacos de carne. Pero onde chegamos, Dios mío? Bueno, sei que se poñen así. Tápanlle a cabeciña. Porque a cabeza pa qué? É porque necesitamos reflexionar, pensar, meditar, intuir. Nada, pa qué? Pa nada, eso non é necesario. Máis que nunca, mantiños que nos queren meter por un burato dunha agulla ou non o vemos todos, Dios mío. Bueno, pois póñena tapada, sei que a cabeza é como que non importa. Só me importa o corpiño. E elas teñen que mover as, como chamaba a miña maiciña, as pitruscas, e dar movimiento sensual, movimiento sexy. Eu sei todas esas cancións por os meus netos. Bueno, non sei, me teñen memoria de todo, mantiños. E eles teñen que sei que seducir a un home que anda por alí. Vai entretemento do nabo. Vai entretemento do nabo, cousas que nos atontolonen e que nos achoulen, non mos levan a ningún sitio, amantiños. Se en vez de ir pa diante imos pa atrás. Marta Flis, foiches un pouquiño de aire, amantiño. Non aceptes todo, que todo non vos son cartos. Onde está a dignidade da persona? Esa integridade da que nada se fala. Bueno, como di ela, cando lle manden algún insulto, ela decía: "Cuando me insultan yo, capo e chao". Pois, que cape a quen queira, amantiña, ela que cape, que boa falta facerá capar, pero capar cousas que non son necesarias. Mira, Lauriña, tú pensa, cando te levantas polas mañás cedo e vas con esa túa limpeza de alma e de corpo ao teu estudio, ao teu traballo, eses autónomos que levantan a persiana cada día con estas dificultades, Dios mío, e eles parece que queren vencer todo, vencer o obstáculo, queren conseguir esas metas, Lauriña, ese consecución dos soños. Que bonito é cando se van aprobando os exames a mantiña, pouquiño a pouco, pouquiño a pouco, vas diseñando o teu camiño, o teu rumbo por esta túa vidiña, que me eres tan noviña e tan xeitosiña, Lauriña, me saliche direitiña como unha vela. Ai, Dios mío, non lle dou pagado San Antoniño querido por estes dous rapaces, que isto é unha bendición do ceo, Dios mío. Lauriña, cando decides que non ás sustancias tóxicas que ás veces a mantiño, que ás veces cada día, esas relacións tóxicas tamén de neniños, influencias que non son positivas, que non vos van facer o camiño alegre, amantiños. Cando lle dicides que non, estades no empoderamento, amantiña. Eso sí que é ser un ser libre porque estádeslle dicindo que non a todo o que vos vai esclavizar, que despois sin eso non se pasa. Esa xentiña despois vive agarrada así, agarrada sempre, como a zombis mortos en vida, amantiña. E eso de ser libre é ser entusiasta, triunfar e brillar, miña Lauriña. Iso é o empoderamento, amantiña. Iso é o empoderamento do que non te vai ter que vir redimir ninguén. Por eso ti, se como a túa avoa, Amantiña, e se como as mulleres da nosa Galicia de sempre, as que fixeron un mundo mellor, como aquela, como era aquela peza que cantaba miña maiciña. Aí ven a que canta, alegrando coa súa garganta, bota flores, Todos queren ser os seus amores. Lauriña, ti vai por este camiño, que mal non cha ir.